As rúas de Ribadeo mudaron de cor para dar a cubillo o mercado do Nadal. Nas casetas instaladas na zoa peonil atopamos doces, xollería, tecidos, coiro, olería. O que traio son pezas de decoración, máis que nada xarronciños, que veñen cas flores incluídas, os caracóis para decorar, e despois eso, todo tipo de xarróns, xogos de viño, reloxos, platos, bueno, un pouco de todo. Faise todo a torno, menos, claro, as pezas así como os caracoles en perder toda a man. Vemos de Pontevedra, traemos prata con pedras, con azabache, tamén con outras pedras, e pois pendentes máis tipo tradicional, como estes, todo realizado en prata, pulseiras, en fin, pendentes, anéis. Son 32 artesáns procedentes de toda Galicia e Asturias. Todos eles son artesáns, acreditados, con certificación e con garantía. E, polo tanto, o que facemos é, igual que outros anos metíamos a toda a xente nunha carpa, agora decidimos espallalos polas rúas de Ribadeo, para que tamén o comercio local, a hostelería e o comercio en xeral pois se vexan beneficiados deste mercado. O mercado na rúa convivirá ao longo desta semana cos comerciantes locais. Me parece económicamente es rentable. Yo creo que va a favorecer tanto a los comerciantes como a los artesanos que vienen aquí. A iniciativa xurdiu hai 11 anos e moitos dos participantes repiten a experiencia. Temos un taller de tecido a man, con telares, como os de antes, de madeira, e facemos tela, despois confeccionamos e facemos roupa. Levamos moitos anos, eso sí. E, bueno, para nós é unha feira así entrañable, pequena, e vamos tendo os clientes así máis ou menos fixos, e, bueno, non sei, é agradable de vir. Es una iniciativa muy bonita, al menos para Ribadeo, para atraer el público y que vengan de más pueblos de alrededores. Me interesa mucho la artesanía y siempre vengo, vamos, me recorro todos los mercados de artesanía y nada, sí, bueno, compré una hucha para una amiga que hacía mucho tiempo que la buscaba y justo llegué y la encontré. O mercado é un bo reclamo para atraer a xente aos establecementos hostaleiros. La gente necesita alegría, necesita algo distinto que los haga salirse de sus casas, salirse de la rutina, de la monotonía, y bueno, iniciativas como estas, desde mi punto de vista, impresionante. 100. Durante estes días haberá obradoiros e actividades complementarias entre as que non faltarán os cantos na rúa.